9 meses despois do arranque deste obradoiro conxunto entre os concellos de Noia e Lousame, os 20 alumnos participantes conseguiron completar a súa formación teórico-práctica en actividades auxiliares de conservación e mellora de montes. Esta mañá recibían o certificado profesional que lles abre unha nova porta ao mercado laboral. Agardamos que esta acción formativa fose enriquecedora, sabemos que vai dar os seus resultados, sempre teremos aberta a porta a este tipo de iniciativas que combinan formación práctica e teórica e que teñen un impacto directo na vida dos veciños, realmente. Ter formación e, aparte, un garante para non un garante que vos asegure nada, pero de poder presentar o vosso currículum e ter nel o obradoiro que vos permitirá, puntuar máis para calquer convocatoria que saia. E a nivel de empresa, hai moitas empresas tamén que piden, ainda onte, que nos piden traballadores. Ademais de favorecer a formación profesional e a empregabilidade da veciñanza, estes obradoiros deixan unha importante pegada en ambos os dous concellos, grazas aos labores de desbroce e limpeza realizados en zonas forestais, áreas recreativas e parques e xardíns dos dous municipios. En xeral, contribuímos cooperando cos equipos de mantenimiento dos dous concellos, é dicir, fixemos unha acción de reforzo que, cando ven a primavera, sobre todo, sempre lles dá bastante a vida, que hai moito traballo. A delegada territorial da Xunta destacou o esforzo inversor da Administración Autonómica para desenvolver estes obradoiros. Apostamos polos obradoiros de emprego e a proba é que neste concello investiramos esos casi 425.000 euros. Teño que decir que tamén nesta propia comarca do Barbanza, xunto ao obradoiro de Noia Lousame, tamén está o obradoiro de Boiro e tamén está o obradoiro de Ribeira Porto do Son, o que estamos a chegar a 1,2 millóns de euros nesta comarca de Barbanza. Se falamos da provincia da Coruña, estamos a falar dun investimento de 9 millóns de euros en 23 obradoiros na provincia, e se falamos de Galicia, estamos a falar de 36 millóns de euros o que a Xunta de Galicia inviste en esta formación con 87 obradoiros. Unha vez finalizada esta etapa formativa, animou os alumnos a seguir concorrendo ás distintas liñas de axuda autonómicas para favorecer o acceso ao mercado laboral a través do autoemprego.